Santiago de Compostela é, como ben sabemos, unha das grandes xoias da cultura europea. Se ao pasear polas súas rúas ou a cubillo dos seus soportais nos preguntáramos polas características da súa arquitectura e as cualidades dos seus espacios públicos, pouco a pouco iríamos descobrindo o que lle dá a este conxunto arquitectónico o seu excepcional carácter. Pero, cales das súas edificacións poderemos considerar como parte da súa arquitectura? A verdade é que a maioría de nós temos reducido o mundo da arquitectura a aqueles edificios definidos como arquitectura culta, dos que Santiago nos ofrece unha boa mostra. Pero ao seu redor e construindo con eles os espacios da cidade, unha arquitectura de autor descoñecido parece non ter lugar na súa historia. Estas construcións anónimas conformaron ao longo do tempo algúns dos máis fermosos espacios das nosas vilas, sendo posiblemente as prazas os millores exemplos da capacidade de emocionar destas arquitecturas. Hai xa máis dun século, algúns dos máis importantes creadores e teóricos da arquitectura contemporánea, como William Morris ou Le Corbusier, mostraron un especial interese por estas anónimas edificacións. Unhas arquitecturas sen arquitectos, libres de toda intención retórica, concebidas como resultado inmediato dunhas necesidades concretas. O concepto de arquitectura debería abarcar non só as máis monumentais edificacións, senón tamén todas aquelas transformacións do medio natural realizadas polo home para lograr unhas mellores condicións de vida. Desde os camiños, muros ou construcións agrícolas ata a propia vivenda. Unhas transformacións íntimamente vinculadas a unhas xentes que ano tras ano tiveron que materializalas sen máis experiencia ca tradición, nin máis axuda cada propia comunidade. Da arquitectura sen arquitectos podemos aprender como ao longo do tempo o home tivo que adaptarse ao seu contorno cuns moi limitados medios e desde unha rigorosa racionalidade, dando lugar a unhas edificacións que parecen nacer como unha prolongación da paisaxe e do home que as vai habitar. Ao definir o seu emprazamento, poderemos observar como a localización das súas aldeas nun determinado lugar respondía a distintos feitos que determinaban as súas características. Os seus habitantes elixiron a localización das súas casas en función das mellores condicións para o discorrer da súa vida. Uns emprazamentos dotados de auga, asollados, abrigados dos ventos. De igual xeito, ao aproximarnos ás súas casas vivenda, son os mesmos factores, uns de carácter climatolóxico e material, e outros de tipo social os que nos poden explicar o porqué das súas peculiaridades espaciais, construtivas ou formais. Entre todos os factores condicionantes da arquitectura popular, o fundamental é, sen dúbida, o emprego de materiais locais sen apenas transformar, unido ao reducido coñecemento da técnica de edificación duns campesiños que ao tempo que cultivaban as súas terras e criaban o seu gando, confeccionaron as súas ferramentas e levantaron as súas construcións. Materiais como un barro que o artesán popular transformou en distintos elementos útiles para a súa vida, como a olería ou a tella, introducida en Galicia polos romanos,
cun uso estendido á totalidade das provincias da Coruña e Pontevedra e boa parte de Ourense. Unha tella agora xeralmente importada unha vez desaparecidas as primitivas telleiras artesanais, estendidas a toda esa área xeográfica ata non hai máis dun cuarto de século. Aqueles obradoiros nos que puidemos aínda observar a actividade duns artesáns nos vellos bancos de traballo, nos que se daba forma a tella para poñela a secar ao sol antes de levala ao forno. Elementos naturais como a pizarra, hoxe exportada a boa parte do mundo, dende os seus xacementos do leste galego. Ao longo do tempo, a pizarra foi manualmente extraída gracias á súa fácil descomposición en follas planas e de pouco espesor. O seu uso deu lugar á construción dunhas cubertas cun aspecto caprichoso e desordenado e de grande impermeabilidade, construídas con pezas irregulares en espesor e tamaño. E finalmente, un granito que, dada a súa permanente presencia na nosa xeografía, foi utilizado como a base das súas construcións, propiciando a aparición dun oficio como o de canteiro. Un oficio que, desde Galicia, aportaría os máis elaborados e fermosos exemplos de transformación da pedra que a arquitectura popular europea poida ofrecernos. É o seu un proceso de elaboración que, por resultar moito máis complexo que o resto dos utilizados nas construcións anónimas, aparece polo común limitado á arquitectura culta, sen que este feito impida que nas áreas xeográficas cunha rocha de boa calidade, os humildes obradoiros aldeáns dos nosos canteiros continúen aínda hoxe brindándonos a súa frecuente presencia. Estes materiais non determinan, en todo caso, a forma dunha edificación, pero o seu papel como condicionantes dunhas particulares solucións construtivas é tal que a utilización dos recursos locais, fundamentalmente a pedra, levaron a arquitectura vernácula a unhas solucións sempre similares naquelas áreas de características xeolóxicas comuns. Foi esta unha realidade que habería de supoñer en Galicia a repetición dun conxunto de tipos de casa-vivenda cuns permanentes e similares trazos. Unhas solucións con idénticas e elementais técnicas que haberían de determinar uns volumes e texturas que caracterizan a súa total integración na paisaxe a través duns espontáneos e limpos recursos na resolución dos distintos problemas construtivos.
Así, a pedra granítica, de carácter dominante na Galicia Atlántica, ofrecerános a arquitectura máis elaborada, achegándonos coas súas olainas, hórreos, chemineas ou soportais, as máis fermosas mostras dunha cantería dificilmente superable. Por outra banda, a escasa calidade da pedra de parte das comarcas do centro do país, como a terra de Melide ou o Bolo, dará lugar a unhas construcións máis humildes, caracterizadas pola presencia de muros confeccionados con cachotes de pedra, ás veces nin labrados, pola súa irregular cara exterior. A presencia de formacións xeolóxicas estratificadas na Galicia do Nordeste vai implicar a utilización case exclusiva da lousa en paredes e cubertas. Nestas zonas, a presencia do granito redúcese á definición, nalgúns casos, dos contornos dos ocos ou os esquinais do edificio. O aproveitamento destes materiais locais, como base fundamental das súas arquitecturas, levou pois o campesiño galego a un profundo coñecemento do comportamento das mesmas, que lóxicamente implicou a utilización de sinxelas e directas solucións na resolución de cada problema. O clima constitúe, por outra parte, un aspecto fundamental entre os que determinan as formas que o home habería de definir para si mesmo. E esta unha realidade xerada pola presencia dunha elemental tecnoloxía e pobre control ambiental, na que o construtor, incapaz de dominar a natureza, haberá de adaptarse a ela. A comunidade campesiña, desde o momento en que o home comezou a erguer as súas vivendas como xeito de abrigo fronte ás inclemencias do tempo, foi adquirindo unha ampla experiencia de como resistir as condicións climatolóxicas do seu entorno a través duns sinxelos medios. Un coidadoso emprazamento das súas edificacións, utilizando o relevo e o bosque como elementos protectores, que fai que as casas aparezan agrupadas e pegadas á terra. A orientación desas construcións buscando o mellor asollamento da vivenda, que na Galicia meridional adquire un particular interese coa aparición de amplos patíns, corredores e solainas. O aproveitamento dos materiais máis aptos para cada circunstancia que, como as grosas cubertas de colmo das pallozas, permitan unhas favorables condicións de illamento térmico e impermeabilización.
Por último, o campesiño galego recurre a utilizacións de elementais fontes de calor para mellorar a temperatura da vivenda, como uns fornos localizados no seu interior ou o uso do lume dunha sempre prendida lareira. O clima e os materiais ao alcance do construtor determinan pois as peculiaridades construtivas de toda a arquitectura popular. Pero a casa non é tan só unha edificación. A casa é, por riba de todo, unha institución creada para servir a un complexo grupo de fins como vivir ou traballar. Constitúe a materialización da realización dos seus moradores coa terra, o lugar onde cada home encontra resgardo facendo un universo do seu máis humilde refuxio. A personalidade do noso pobo, o seu carácter, a súa cultura, así como as características do seu sistema productivo, intervirán decisivamente na conformación do seu escenario vital. A casa vivenda, chamada desde o momento da súa edificación co nome do seu primeiro propietario, recolleu tradicionalmente a tendencia do labrego a simbolizar todo aquilo que sucede no seu contorno. As enfermidades, desventuras, maldicións, eran atributos da casa, pasaban a ser sufridos por ela e así afirmábase, por exemplo, a casa vai para baixo, non os seus moradores. Presenta a arquitectura popular unha intensa relación entre os ámbitos interiores e exteriores, moitas veces unidos por distintos espacios de transición, como os cubertos, pasadizos ou soportais. Unha arquitectura na que cada peza depende en gran maneira das demais, facendo que en ocasións poidamos observar o seu interior como un espacio único, no que o lar parece converterse no elemento central da vivenda, o lugar máis en contacto cos seus moradores, facendo que a súa presencia reflicta a súa singular personalidade. O lar poseeu na casa labrega unha aureola sagrada facendo que a súa cinza non poidera, por exemplo, ser barrida pola noite, porque nela tiñan a morada as ánimas da familia. E se barría e se botaba fora o barrido, expulsaríanse as ánimas e con elas a sorte da casa. A comprensión da elección dunhas solucións concretas para un determinado tipo de vivenda só poderá ser posible se partimos do coñecemento do modo de produción imperante na economía do labrego que a utiliza e habita. Se ben os espacios arquitectónicos creados polo campesiño responden, como vimos, a toda unha serie de pautas e crenzas culturais que afectan ás peculiaridades da vivenda, na arquitectura rural as actividades agrícolas e gandeiras influen de tal xeito na mesma que, en moitos casos, fan que os espacios destinados a ser ocupados polos seus usuarios aparezan relegados a un segundo termo, para ser os pensados para o almacenamento dos produtos do agro e máis a estabulación do gando, os que ocupen o protagonismo. As solucións construtivas, espaciais e formais que o campesiño deu ás súas necesidades dificilmente poderán ser comprendidas se antes non coñecemos os problemas xerados polas características do traballo que ten que realizar na súa casa e nos seus espacios inmediatos,
así como os causados pola limitación de medios dunha economía que o levou a unha radical eliminación de todo elemento superfluo. Falamos, pois, dunha arquitectura desprovista de calquera carga estilística ou suxeición a un modelo cultural que chega a desvirtuar a súa estricta funcionalidade. Unha arquitectura, en fin, cunha grande sutileza formal que, lonxe de construir a meta do seu autor, habería de concretarse como resultado do equilibrio establecido entre cada necesidade plantexada e a súa axeitada solución construtiva. A través do tempo, a comunidade galega foi definindo así as súas propias edificacións como directa resposta ás exixencias dos seus distintos factores condicionantes. O descubrir o emprazamento e as características máis aptas para as súas edificacións, o buscar o mellor xeito de aproveitamento dos materiais ao seu alcance para a construción das súas vivendas, ou adaptalas ás condicións características das súas explotacións agrícolas e introducir nelas os distintos elementos simbólicos propios da súa cultura, o construtor anónimo foi respondendo século tras século ás exixencias do seu medio desde unhas solucións cargadas de sensatez. Uns recursos e un xeito de facer que ao longo do tempo exemplificaron as virtudes dunha arquitectura capaz de acomodarse en cada momento ás novas necesidades.